cando decidimos certificarnos PEZ polo grupo Multisite, alá no ano 2005, en Madera Romero Cambeiro xa sabíamos que se trataba dunha aposta de futuro. Os comezos non foron sinxelos, porque houve que adaptar a forma de traballar, os procedimentos e o manual de cadea de custodia, e viceversa, tamén houve que modificar os procedimentos previstos inicialmente para adaptalos á realidade da empresa. Pero as ventaxas da certificación a través do grupo son moitas. Eu valoraría o asesoramento continuado dos técnicos do grupo de cadena de custodia, que aínda que agora temos menos dúbidas, nun principio tivemos moitas. Agora en este momento xa non, porque os procedimentos están totalmente integrados no funcionamento diario da empresa. Grazas aos procedimentos instaurados pola certificación PEZ na empresa, podemos levar un control moito máis exhaustivo dos movimentos de madeira, tanto as talas de madeira en monte, como a madeira que compramos a rematantes, como a madeira que vendemos. Cada vez son máis os clientes que solicitan madeira certificada, porque cada vez a sociedade está máis concienciada ca necesidade de coidar e respetar o medio ambiente.